Logo de que o Consello de Contas preguntase ao Concello de Valga polas súas comisións de coordinación e o cobro de dietas por parte do secretario do interventor, o goberno local reitera a súa legalidade. O alcalde defende que varias sentenzas xudiciais desminten as supostas irregularidades que se recollen no informe emitido por ese organismo consultivo. Foi archivada na Audiencia Provincial e foi outra vez recurrida e hubo unha sentencia firme na Audiencia Provincial, como dicía, donde se deixou claro de que estas comisións de coordinación eran legales. Bello Maneiro avanza que esas comisións se van seguir celebrando en Valga. Mentras eu siga sendo alcalde, non teño dúda de que a comisión de coordinación, por suposto, sempre dentro da legalidade, porque témolo clarísimo, de que é legal e, polo tanto, seguímolo mantendo. O PSDG, que foi quen trasladou este asunto ao Consello de Contas, apunta que ese organismo di que hai moitos motivos para investigar eses pagos, unhas acusacións que comparten tamén Valga Viva e o BNG. O alcalde popular di que son manifestamente falsas. Pídelles a estas tres formacións que cesen no que cualifica de persecución e que pidan perdón. Agardamos que os denunciantes, pidan perdón, tanto este goberno como o secretario e o interventor municipales. Por outro lado, grandes profesionales, grandes responsables e que lle dedican moito tempo. Bello Maneiro vai máis alá e avanza que estudan emprender accións legais. O goberno local puxo toda a información referida a estes asuntos en mans de un gabinete xurídico para que estudie a posibilidade de emprender accións judiciais contra os denunciantes en defensa da nosa honra. O Popular lembrou que as comisións de coordinación creáronse en Valga no ano 1991, daquela co voto a favor do Partido Socialista. Apunta tamén que dende aquela contaron coa supervisión de 6 secretarios e 5 interventores, sen que ningún puxera reparos. Dende o goberno local engaden tamén que no pleno celebrado en xuño do 2011 a constitución das comisións foi aprobada por unanimidade, naquel momento cos votos a favor de PP, PSOE e BNG.